Os festexos arrancarán o venres día 15 cun concerto a cargo do grupo de Cachas and Cousins na Praza do Emigrante. Logo o venres 15 teremos un concerto que xa non é tanto de folclore, é máis pensado un pouco na mocidade, que tamén ten así moi boa pinta de festeiro, e esperamos que sexa gusto de todo. A música desta volta tradicional galega tamén será a grande protagonista da xornada do sábado, coas alboradas e pasabares durante todo o día e o festival folk a partir das 10 da noite. O sábado é o noso día grande, porque nós todos os sábados do Carmendo Castelo facemos un festival de folk. É o plato fuerte sempre do castelo. Nós, desde que iniciamos a comisión, dixamos sempre que o noso, o tradicional noso, que vai a ir por riba de todo. Pode haber orquestas, pode haber de todo, pero o festival de folk non vai faltar mentre teníamos nós na comisión. Entón, este ano é o sexto festival, ben tres grupos, bueno, dos grupos bastante xeitosos e un que ven de Pasabares, que é Feixas da Pontrada, que acaba de sacar un disco con un grupo bastante xeitoso, que se irá por as cafeterías a poder dar un Pasabares, e despois entrarán a partir das 22 horas, a Quinta da Baixeira, e as Pandreteiras en Fronteiro. O domingo resérvase principalmente os actos religiosos, coa misa solemne na honra da Virxe do Carme e a posterior procesión marítima. Nos queremos, se me permitides, con María, premiar un pouco o traballo que realizaxes outros anos, onde non solamente retomaron a tradición das festas do castelo, conseguiron de novo a procesión, unha tradición que un pouco mariñeiro como noso pudixera imprescindible e volve a estar aí na programación. Xa dende o día 8 e ata o 16 haberá novena na Igrexa de Santiago da Pobra do Deán ás 8 da tarde.